O Concello de Cambados vai repetir a fórmula de habilitar aparcadoiros públicos disuasorios durante a festa do Albariño. As áreas de estacionamento estarán ubicadas nas entradas da vila en 5 parcelas da Avenida de Vilagarcía, Avenida Castrelo e da Avenida Vilariño. En total vanse poñer a disposición dos visitantes unhas 1.300 prazas. O que se trata, pues, de dotar de unha capacidade de aparcamento para esos días, esos 5 días de festa, no que sabemos que estamos desbordados e que vamos a habilitar, igual que o ano pasado, en torno a 1.300 plazas. Despois de chegar a un acordo cos seus propietarios, o goberno local asumiu o mantemento e posta a punto das leiras. De cobrar as prazas encargaránse 3 organizacións de Cambados, o Xuven, o Juventud e a Protectora, o Refuxio. A tarifa é única de 3 euros ao día. Todo o que veña benvido sea, porque eu imagino que pasará igual cos de fútbol, que a situación das asociacións é moi límite. Entonces, todo o que veña a favor e a axuda das asociacións, benvido sea. E, dende logo, o Xuven tamén o necesita. Supón un certo plus para nós, gracias ao Concello, e ao habilitar as fincas. Realmente, os días gordos son o venres e o sábado, que son os días que máis recaudación podes chegar. Miércoles e xoves soen ser un pouquiño máis frouxos, é normal, porque tamén a afluencia de xente en Cambados é maior. E nada, agradecerlle ao Concello este tipo de iniciativa, porque para nós supón un pequeno saltiño económico. A maiores das zonas de estacionamento, este ano o Concello habilita tamén unha parcela na rúa Pacheca que estará destinada a tendas de campaña e caravanas.